Ola. Bueno, rematemos o exercicio de almacén. Vimos facer estes dous puntos que están aquí e nada máis, os formularios. Bueno, primeiro nos dice que era unha copia da táboa clientes para facer determinados cambios. Bueno, pues, botón dereito, copiar, botón dereito, pegar. E así xa teño unha táboa que se chama copia de clientes para xogar con ela. Bueno, di, no campo código postal creamos unha máscara que só permite introducir códigos de Pontevedra. Vale. Os sabedes, os códigos de Pontevedra empezan por 36. Por lo tanto, vamos a meter como caracteres literais o 36. O que parece razonable nestes casos é que despois lle digamos que nos almacene os caracteres literais. Vale. Por que? Porque eu quero que me almacene non só os 3 numeriños que vou a meter, sino que quero que me almacene o código postal completo, que incluiría o 36 diante. Bueno, pues, entón, entramos na táboa copia clientes, en vista diseños, e veño o código postal, e na máscara de entrada metemos 000, perdón, que 000, 36 como caracteres literais. Para indicarlle a Access que estos son caracteres literais deberíamos metelo entre comillas, pero xa se encarga el de facelo. E agora 3 dígitos de entrada obrigatoria. E ben, para que me garde para que me garde tamén o 36, para que me almacene tamén o 36, teño que poñer punto e coma cero. E por último, se quero un simboliño, pois o asterisco ou xes, poñemos un simboliño ao final, que é o que nos aparecerá agora nas posicións nas que temos que introducir o dato. Estamos aquí no código postal e aí xa me aparece o 36 metido. E agora o único que teño que facer é meter 3 numeritos. Vale, 3 dígitos de entrada obligatoria. Listo. El índice o clave principal non pode contener un valor nulo. Que me está dicindo? Que non podo deixar aquí o código cliente sin ningún dato. Se eu quero seguir aquí, se quero seguir neste registro, é obrigatorio meter unha clave. Vale, agora o resto non son datos obrigatorios, xa teño un registro máis medio. Ben, sigo. Crea unha máscara para o campo teléfono que nos permite introducir prefixos internacionais e que non almacene os paréntesis nin guións. Debe permitir introducir números como este, pero tamén como este. O sea, vamos a ver, diante de esto que nos permita meter 4 posicións. Na primeira posición temos que meter unha clave, un código que nos permite introducir o signo máis, e despois 3 dígitos. 3 dígitos, vale? Ademais do resto, dos outros 3, 5, 6, 7, 8, 9. Bueno, pois veña, vamos alá. E que non nos almacene, ¿no? Que non nos almacene os caracteres literais. Ben, vamos alá. Vamos a vista diseño. Estamos en copia clientes e agora vamos ao teléfono. No teléfono xa teño esta máscara, xa temos a máscara para esta parte, para o teléfono, para a parte normal. Se queredes, agora vamos para a parte internacional. Entón, aí diante, vamos a introducir 4 dígitos, pero no primeiro ten que permitirme meter o signo máis, ou non, porque ou vamos a meter sempre, a ver, espera, como digo enunciado. É que unha cousa é que nos obligue a meter isto, o sea, que sea obligatorio meter esas 4 posicións ou que podamos pasar de meter esas 4 posicións. Nun momento dado, e metamos espacios aí, para meter solo este número. Me explico. É dicir, que haxa a posibilidade, a ver, debe permitir introducir números como este ou como este, é dicir, que nos pode permitir meter sin o prefixo internacional. Vale. Eso significa que estes 4
que estas 4 posicións non serán de entrada obrigatoria. Non son de entrada obrigatoria. Ben, vale, vamos a consultar a axuda. Epa, no, aí non, espera, para. Cierra. Sí, estou aquí dentro da máscara e doulle a F1. Veño a esta opción, Textbox Input Mask. Vamos a maximizar. Ben, si poño 4 ceros aí ao principio, o signo más e menos non está permitido. Mira, o cero non nos vale por dúas razóns. Unha, porque non podemos meter más e menos, e dúas, porque son díxitos de entrada obrigatoria, o sea que teríamos que meter sempre algún número nesas 4 primeiras posicións. O sea que o cero non nos vale. Ben, o 9, díxito ou espacio. Podemos meter número ou letra. De entrada non obrigatoria, en principio nos valería. Decimos, nesas 4 posicións metemos 4 noves, vale. Pero o signo más e menos non está permitido. O sea que para a primeira posición de todas, o 9 non nos vale. Para os outros 3, sí, porque nos permitiría números. Ben, díxito ou espacio. Entrada non obligatoria. Vale, de momento igual que o 9. Los espacios se muestran en blanco en el modo de edición, pero se eliminan cuando se guardan los datos. Signos más y menos permitidos. Los espacios se muestran en blanco en el modo edición, pero se eliminan cuando se guardan los datos. Os espacios os eliminan. Estupendo. Bien. Signo más y menos permitido. Muy bien. Bueno, pues este simbolito nos pode valer para a primeira posición, porque nos permite o signo máis ou menos. E tamén nos permite meter un espacio en blanco, que despois o eliminaría. Vale? Bueno, vamos a ver. Veña. Entón, para o primeiro díxito meto almohadilla e despois 3 noves. Con eso estou creando a parte da máscara para isto de aquí. Para isto. Vamos alá. Es almohadilla, onde estás? Bueno. Aquí, al lado do 3, Alt GR 3. Almohadilla. 999. Vale? Nesa primeira posición me va a permitir meter un máis. Ou non. Nesta segunda posición me vai a permitir un número ou nada. Un número ou nada, un número ou nada. A continuación, obrigatorio. 3 números, outros 2 números, outros 2 números, outros 2 números obrigatorios. Venga, vamos a probar a máscara. E non queremos que nos almacene os caracteres literais. Poño un ou un nada aí. Vale. Acepto. Guardo a táboa. Vamos aos números de teléfono. Agora, cando veño aquí, mirad, estas 4 posicións, podo meter na primeira posición máis 0,34 e agora 976, 76, 76, 77. Fin. Vale, perfecto. Perfecto. Ou pódeme el índice o clave non pode ter un valor null. Vale. Bueno, a ver, para poder traballar aquí necesita que lle meta aí un chirimbolito. Bueno, ahora, podería pasar de meter esas 4 primeiras posicións. Espacio, espacio, espacio. Espera, e iso que puso? Espacio, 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 espacio. Vale, ahora metín 4 espacios. Intro. E teño o número metido. O sea, outra vez. Podo pasar, nas primeiras posicións, espacio, e ahora meto o número. Me permite tanto isto como meter nesas primeiras 4 posicións. Bueno, a ver, escape. Nesas 4 posicións, signo máis, non me permitiría, non, sí, signo máis e o 9, 0,28, que sei, e ahora numerito. Vale, bueno, lista, escape. Sigamos. Vale, bien. Crea formularios para todas as tabuas. Veña, vamos a crear formularios. Vamos a crear asistente para formularios. Empezamos pola tabua artigos, vale. E agora metemos todos os campos. Bueno, todos non. Mirade, cando temos o campo imaxe era un campo de datos adxuntos. Bueno, pues nos aparecen como unha especie de subcampos
imagen file data, file flags, file name. Só vamos a meter o campo imaxe, non os seus asociados. Entón temos dúas opcións, decimos mándame todos os campos e agora vou quitando estes. El file data, el file flags, el file name, el file stamp, el file type, el file URL. Quedamos solo coa imaxe. Vale? Eses non os queremos ali no formulario. Siguiente, finalizar. Aí está. Vale, aquí temos o campo, o formulario artículos. Se quixéramos meter unha imaxe en un dos artigos, iríamos aquí, clic, e daríamos a agregar e buscaríamos unha imaxe. Bueno, vamos a ver que é isto. Acepto. Bueno, pues aí. Non sei que é iso, vale? Se agora o quero sacar, veño aquí, outra vez pico, administrar datos adjuntos e quitar. Acepto. Vale. Bueno. Xa está. Formulario artigos. Vamos a crear outros formularios. Pecho. Crear. Asistente para formularios. Ahora, no, clientes. Meto todos os campos. Aquí non temos ningún campo raro. Nada. Siguiente. Finalizar. Aí está. Bien. E por último, campo pedidos. Pecho este. Campo pedidos. Crear. Asistente para formularios. Tabo a pedidos. Todos os campos. Que podería non meter, por exemplo, o código pedido porque é autonumérico. Poderíamos non metelo. Se un campo autonumérico xa vai a meter o numeriño solo, sin necesidade de que teclemos nós, podería non estar no formulario. Pero bueno, deixamos. Siguiente, finalizar. Bueno, agora, cando creamos a táboa pedidos, no campo código cliente utilizamos o asistente para búsquedas. E lle dixemos que nos fose a buscar o código do cliente escolléndonos que nos aparecese o nome do cliente. Vale. Vamos a meter un novo pedido. Ben, en código de pedido non metemos nada porque... non. Debe ser que cambiei o... Non é autonumérico o código pedido. Cambiei-no por algunha razón. Cambiei-no a numérico. Se non me debería aparecer aí automáticamente o número. Vale. Bueno, número de pedido. E agora aquí en código cliente me va a aparecer o listado con todos os meus clientes. E agora eu escollo pois a Ofelia e xa me aparece o seu código. Cando creei este campo código de cliente, deille como tipo de dato asistente para búsqueda. Recordade, revisade o vídeo tutorial onde creamos as táboas. Pude ter feito o mismo, e tamén o teño. Non, é porque o campo este é moi grande. Isto, vamos a ver, veño aquí a vista presentación e este chisme podo facelo máis pequeno. Grande. E que o vendedor igual. Bueno, en código artigo podía ter feito o mismo que aquí. Cando no momento de crear este campo na táboa artigos, podía ter creado un asistente para búsqueda, no que buscando o nome, escollendo o nome do artigo, aquí automáticamente me aparecese o seu código. Eso mesmo podo facer, e me pide que o faga xa no formulario, creando un cuadro combinado. E entón, para crear o cuadro combinado, veño aquí e escollo o cuadro combinado que está aquí. Pamba. E agora, aquí, xas. Y dice, ¿deseo que el cuadro combinado busque los valores en otra tabla? Sí, recordad o que quero. Quero un desplegable aquí no que eu poida escoller o nome do artigo para que Access me meta o código, porque eu os códigos non os sei de memoria. E en vez de introducir eu manualmente o código, se encargará Access de facelo. Ben, entón, os nomes e os códigos dos artigos están na táboa artigos. Así que quero que vaya Access a esa táboa artigos, aí, na tabla artículos, e que me aparezca
a descripción. No cadro combinado quero que apareza a descripción e que sea o propio Access que introduza o código, que realmente é o que quero introducir neste campo. Estou no formulario no que quero introducir o código do artigo, pero como o código é difícil que o recorde, quero que no cadro combinado aparezan os nomes dos artigos para eu escollelo ben. O nome está en descripción. Quero que estén ordenados alfabéticamente. Bueno, pois vale, venga, por descripción. Ordena alfabéticamente. Siguiente, aí están. E agora, quero que se vexa o campo chave, que o campo chave é justamente o que quero o dato que quero que me meta. Bueno, non ten por que aparecer. Está aí, eu sei que está aí, pero necesariamente non teño por que estar vendo. Augusto. Preferimos que se vexa? Pois desmarcamos o de ocultar. Non queremos que se vexa? Pois no código cliente desmarcamos esta opción cando creamos un asistente para a búsqueda o cadro combinado e entón nos aparece o código de cliente. Aquí poderíamos decirle que non, pois vamos a avisar que non. Vamos a facer isto un poquinho máis grande, así, para que se lea ben. Siguiente, e agora, onde queremos almacenar o dato que estábamos intentando obter mediante este método? Pois no campo código artigo. Almacenar el valor en el campo código artigo. Siguiente. Vaime a crear unha etiqueta ao lado do cadro combinado. Vaime crear unha etiqueta. E o nome, o texto que aparece na etiqueta é cadro combinado 17. Bueno, pois eu en vez dese podo decir descripción o artigo, que sei, calquera cousa, artigo. Finalizar. Bueno, agora isto vai a quedar así un pouco feucho, pero podemos modificalo. Bueno, non, está bastante ben. Podo achegar isto aquí na vista presentación máis cómodo. Podo pegalo aí. Epa, ui, que fixeron máis grande sin querer. Arrastro, bueno, móvese mellor cos botóns de desplazamento, vale? Vou dando os botóns de desplazamento e os movo mellor a etiqueta neste caso. Hai outra cousa que podería facer aquí, mirade, vamos a ver. Ben, a ver. Continuo e despois facemos modificacións. No enunciado di que queremos un botón que nos abra, para dar de alta un novo pedido, vale. Eu agora estou aquí como se chama? No formulario de pedidos, e se quero meter un novo pedido, non podo escribir sobre o que teño, porque se escribo sobre o que teño, o que estou facendo é modificalo. Se eu cambio isto aquí, espera que eu estou na vista, vale. Se cambio isto aquí, estou modificando este primeiro pedido. Estou no primeiro pedido, se quero ir ao segundo, terceiro, cuarto, quinto, sexto, sétimo. Pero se quero ir a un novo pedido, pico aquí. Bueno, pues en lugar deso, podemos crear un botón que nos leve a un novo pedido. Para introducir un novo pedido que nos leve a un rexistro en blanco. Bien, pues para eso vamos a vista de deseño. Agora escollemos aquí un botón, metemos o botón e decimos que queremos facer con ese botón. Pois neste caso é operacións con rexistro. Agregar novo rexistro. Vale, perfecto. Que queremos que apareza no texto do botón? Pois novo pedido. Siguiente. Finalizar. Bueno, vamos a ver. Aí o temos. Aí non me gusta. Pois baixo para aquí. Podo cambiar o formato do chisme do botón e dar un formato máis atractivo.
facer un pouco máis grande, vale? Podo cambiarlle o tipo de letra, máis grande tamén, e poñerlo en negrita. Bueno, en fin, aquí en vista, agora estou na vista presentación. Na vista presentación é unha vista como a de formulario, como que nos queda ao final, pero na que podemos facer cambios. Aínda que a maior parte dos cambios fanse nesta outra vista, na vista deseño, que é máis fea, pero que nos permite facer máis cambios que a vista presentación. Pero bueno, na vista presentación podemos facer gran parte das cousas que tamén se poden facer na vista deseño. Bueno, e agora vamos a vista formulario, que é a coa que se traballa. Estou aquí e digo, ven un novo cliente a facerme un pedido, pois pico en novo pedido, paf, e xa me aparece. Ben, a continuación, teño que introducir o código pedido porque non sei por que cambiei como se chama? Cambiei o código de pedido de autonumérico a numérico. Número de pedido, epa. E agora, que cliente ven aquí? Aquí tería que meter o código de cliente, pero, por sorte, gracias ao formato que lle dei a este tipo de campos, xa me aparecen os nomes e os apelidos do cliente, para así non tereu que saber de memoria os códigos. Entón digo, pois é María Gutiérrez, vale, e xa me mete o código. E no código artigo, en vez de introducir o dato aquí, veño aquí. E digo, cloropiscinas. E pam, aí me aparece o código cloropiscinas. Ben, rollo de cuerda, aí me aparece rollo de cuerda. Utilizo o cadro combinado para introducir aí o dato, vale? Entón, o que quería facer agora é, xa que vou utilizar sempre o cadro combinado en lugar do código do campo código do artigo, pero eu podería meter aquí, a ver, espera, deixame ver. Cazu, ben, eu podería meter aquí manualmente. Cazu, epa, espera. Cazu. Cando eu meto aquí Cazu, podo meter manualmente o código de cliente se o sei de memoria, non necesito utilizar isto. Veredes que se salto ahora de campo, aquí me va a aparecer o cortador de azulejos, que é o equivalente a isto. Pero bueno, eu podo decidir que para introducir o código de artigo non vou metelo nunca manualmente aquí. O lóxico é utilizar sempre este cadro combinado. Entón podo facer unha cousa, e é deshabilitar isto, deshabilitarlo. Non permitir introducir o dato aquí. Mirad. Vou a vista diseño, veño aquí a código de artigo, doulle a propiedades, teño seleccionado, doulle a propiedades. E entón agora, que aquí hai un montón de opcións que están organizadas pues, nestas pestañas. Aquí en todas aparecerían todas as propiedades do campo. Aquí en formato podemos cambiar eso, se for un numérico, pues, poñer lugares decimales, etc. Bueno. Pero hai unha das opcións, vamos a darlle en datos. En datos vamos a deshabilitalo. Habilitado non. Poderíamos incluso ocultalo, aínda que o ocultar non está aquí. Damoslle habilitado non. Veredes cal é o efecto. Poderíamos decirlle incluso hai unha opción que é visible, a ver, en todos, vamos a ver, todos, bueno, outras, bueno, vamos a todas, as que non están por orden alfabético, son malas de buscar, porque hai un mogollón. Hai unha que está aquí, habilitado, é o que acabo de poñerlle non, e hai unha que incluso é de visible. Bueno, poderíamos ocultalo, xa que vamos a utilizar nada máis que o cuadro combinado, poderíamos ocultar este. Pero bueno, ahora mostrar siempre, sería este, mostrar, non, hai unha opción que é visible, bueno, aquí está, mira, visible, podería dicirlle non, se lle dou a visible non, agora cerro isto, cando veña aquí a vista de diseño desapareceu, e meto
meto o artigo, só podo meter o artigo por medio deste cuadro combinado. Eu, en canto escolla aquí algo, en realidade está modificando este, ainda que non o vexa. Na táboa artigos estou metendo no campo código artigo o código correspondente ao destornillador. Bueno, volvo a vista diseño. En vista diseño sempre me vai aparecer. Vou ás propiedades, voulle decir que visible sí, pero como o deshabilitei, vamos a ver o efecto que ten deshabilitado. Mirad, está deshabilitado. Vedes que aparece en gris. Bueno, pues se yo dou a novo pedido, meto un código, meto un número, collo un cliente, e agora aquí o código do artigo non o podo meter máis que por medio desto. Vale. Bueno, de maneira que eu podería colocar isto mellor para acá, podería incluso quitar a etiqueta código artículo, en fin, podería modificar isto. E decir, a ver, tú, vamos a ver, vente para acá. Vente para acá, ti tamén, ven. E agora meter este para aquí. Co teclado o movo así máis fino. E entón este, bueno, pois a ver, poñería aquí o código, a etiqueta, onde metí a etiqueta? Espera. Esta etiqueta, espera. A etiqueta esta, podería eliminala e poñer o código aquí ao lado. Bien, vamos a ver como me queda isto. Vista diseño. Vista formulario. Ahora, bueno, esto tenía que moverlo para acá, esto queda horrible. Vale, tengo que moverlo aquí para la derecha, alinearlo con esto. Pero, nuevo pedido. Meto ahí, meto aquí, escollo cliente y ahora, ping, pam. Vale. A ver, vista presentación. Vamos a mover esto así para aquí. Estou movendo coa barra de desplazamento. E agora este movo tamén para acá. Coa barra de desplazamento, no, cos botóns de dirección, vale? Coas flechiñas de dirección no teclado. Aí está. Bueno, e por último, digo, volvo a vista formulario. Teño que meter un novo pedido e resulta que o cliente non o teño aquí porque non está dado de alta. Pois quedaría un botón que me levase a táboa clientes. Pois vamos a vista diseño, veño, collo un botón, aperto aí o botón, e iso é unha operación con formulario. Ábreme o formulario, cando eu dea este botón, ábreme o formulario clientes. Vale. Abrir o formulario. E que quero que aparezca no texto? Pois ir a clientes. Finalizar. Bueno, podería facer o que fixen antes, modificar o formato deste chisme, facelo máis grande, cambiarlle, bueno, o estilo, o que sea, vale. Bueno, e xa que estamos acabando, por último, eu podería crear un botón tamén para cerrar este formulario ou incluso para cerrar a aplicación. Vista diseño, un botón, outro botonciño máis aquí, e digo para cerrar Access, para cerrar. Podería, en operacións de formulario hai para cerrar o formulario, para salir de pedidos, para pechalo. Ou tamén hai outro que con aplicacións que o que fai é cerrarme Access. Me cierra Access. Siguiente, texto, salir, cerrar Access, cerrar aplicación, o texto que queramos.
Bueno, torpe. Vale, e agora dou a siguiente. Que non me lle que... nada, isto nada. Este un nome interno, se queredes, do botón para utilizar outras cuestións. Finalizar, aí está. Vale, podemos ir a formato e estilo e escoller outro, vale, un de cada color. Ya están aí, nada, quero os perfectamente alineados e do mismo tamaño. Veña, selecciono un, pulso Shift, selecciono outro, xa teño os tres seleccionados. E agora, en organizar, digo, vamos a ver, tamaño e espacio. Ajustar al más alto. Se digo ajustar al más alto, vai a coller a altura do máis grande. Pois vale, veña. Todos son iguais ahora. Ahora, tamaño y espacio, ajustar al más ancho, que vuelve a ser este o este, non sei, ajustar al más ancho. Agora son todos iguais. E agora vounos alinear pola parte superior. Se alineo pola parte superior, este é o que está máis arriba, así que se van a alinear a esta altura. Alinear, arriba. Aí está. Bueno, e agora queda que a distancia entre eles. A ver, se podría facelo manualmente. Pero ajustar, vamos a ver. Igualar horizontal. Aí está. Teñen a mesma distancia. Un de outros. Vale. Bueno, pois xa está. Inicio. Vamos a ver aquí. Se eu, cando acabe, doulle a cerrar a aplicación, pecho todo. Non confundir. Se quixéramos cerrar solo este formulario, poderíamos crear outro botón para pechar pedidos. Só pedidos, e que quedará aberto o arquivo de Access. Pero se eu a cerrar, la acción provocará que Microsoft saque os vale, sí. Desaguardar, sí. Nada, fora. Xa está. Acabamos.